Había unha vez unha bruxa que voaba na súa vasoira xunto co seu gato. Levaba un sombreiro negro e unha trenza pelirroxa. De súpeto, un refacho de vento tirou o seu sombreiro. A bruxa dixo: "Vasoira abaixo!" E planearon. A bruxa e a gata buscaron o sombreiro, pero non o atoparon. De súpeto, apareceu un can que levaba o sombreiro da bruxa na boca. O can deulle o sombreiro e a bruxa díxolle grazas. O can dixo: "Como mola a túa vasoira? Podo montar convosco?" A bruxa contestoulle: "Claro, sube." E agora, na vasoira van tres pasaxeiros. A bruxa, o gato e o can. Soprou o vento outra vez e saíu voando o lazo da trenza. A bruxa dixo: "Vasoira, abaixo!" E aterraron. A gata, a bruxa e o can, os tres, buscaron o lazo da trenza, pero non o atoparon. De súpeto, apareceu un loro co lazo na boca. A bruxa deulle as grazas. O loro dixo: "Como mola a túa vasoira? Podo voar convosco?" A bruxa contestoulle: "Claro, sube." E agora na vasoira van catro pasaxeiros: a bruxa, o gato, o can e o loro. Soprou o vento outra vez un gran refacho e a variña máxica saíu voando. A bruxa dixo: "Vasoira abaixo!" E aterraron. A gata, a bruxa, o can e o loro, os catro, buscaron a variña, pero non a atoparon. De súpeto, apareceu unha ra coa variña na man. Deulle á bruxa e a bruxa deulle as grazas. A ra dixo: "Como mola a túa vasoira? Podo subirme convosco?" E a bruxa contestoulle: "Claro, ven, sube." E agora, na vasoira, van cinco pasaxeiros: A bruxa, o gato, o can, o loro e a ra. Voaban xuntos e a ra, moi contenta, deu un brinco tan grande que rompeu o pau da vasoira en dous pedazos. Os animais caeron e pararon nunha ciénaga con algas. A bruxa seguiu voando como poido no seu cachiño pequeno de vasoira. Entrou nun nubarrón e escoitou unha voz que ruxía: «Eu son un dragón famento, feo e malo, e quero merendar bruxa». A bruxa berrou e pediu axuda: «Axudádeme, axudádeme!» E o dragón relambíase e agarrou á bruxa. De súpeto, do barro, da lama, xurdiu un monstro horrible. Tiña oito ollos e moitos brazos. Tiña plumas, tiña pelo e tiña escamas tamén. O monstro berrou: «Para, dragón! A bruxa é miña!» O dragón, con moito medo, dixo: «Perdoa, desculpa, cometín un erro, marcho». E marchou voando. Entón do monstro de lama saíu voando o loro. A ra baixou dun chimpo e a gata e o can sacudíronse a lama. A bruxa dixo: «Moitísimas grazas, amigos». Encheu o caldeiro de auga, prendeulle lume e pediulle aos animais que fosen a buscar algo para meter dentro. A ra levou unha flor, o gato unha piña, o can un óso e o loro unha ramiña. Botaron todo dentro do caldeiro, a bruxa remexeu e fixo o seu feitizo. E de súpeto, do caldeiro, plop! Saíu unha vasoira marabillosa. A nova vasoira tiña asentos tapizados para a bruxa, o can e o gato. Para o loro, un niño alto. E para a ra, unha ducha especial. E así, os cinco amigos seguiron a viaxar xuntos montados na súa vasoira. Conto contado, conto rematado.